A residencia de maiores do Mousbi de Ribadumia conta na actualidade con 75 traballadores. Segundo as empregadas, o equipo está indo a menos debido ás condicións de traballo ás que teñen que facer fronte na actualidade. O motivo é a falta de acordos entre o persoal e a empresa. Querían que firmáramos conforme nuestra rueda estaban compensados los festivos y como el comité de empresa se negó a hacer eso, entonces ellos empezaron a tomar represalias contra los trabajadores para meter presión para que se firmara eso. As traballadoras queixanse do aumento da carga de traballo, da falta de descansos e de que se vulnere constantemente o convenio. Nos temos un convenio, eles non están cumplindo, pois que hai un cambio de modificación sustancial de traballo. Tiñamos unhas rodas onde traballábamos 5 días e se libraba, agora impuxéronos unha roda onde se traballan 10 días consecutivos sin poder descansar, a xente está cansada, privaronnos de facer cambios de turno, non se cubren las bajas, hai mucha xente con bajas por depresión. As malas condicións laborais están provocando que moitos traballadores renuncien aos seus traballos. Traballadores que renunciaron a seu puesto de trabajo, como, por exemplo, 4 ou 5 enfermeros, la trabajadora social, hubo 2 despidos. Os 75 traballadores do centro están a cargo de 150 residentes. Segundo as empregadas, na residencia de Vigo hai os mesmos residentes e 50 cuidadores máis. Esta sobrecarga afecta xa a elas, pero tamén aos residentes. Nós somos as que temos a sobrecarga de traballo e os residentes son as que teñen a falta de cuidados. As traballadoras esperan que a empresa lles dea unha solución. De non ser así, continuarán coas manifestacións.